A infidelidade é facer algo cunha persoa distinta da túa parella. Xeralmente inclúe o sexo. A infidelidade é relativa. Por exemplo, o meu último mozo era actor porno. E definitivamente, pódese dicir que me era infiel cando traballaba. Definitivamente, sí. Pero que fenómeno da infidelidade. Penso que canto máis maduros, máis comprensivos tendemos a ser coas infidelidades da nosa parella. Porque canto máis vellas son as persoas, máis medo teñen de que a súa parella se abandone. Así que comprenden o que haxa que comprender. Oi, non me está gustando nada este tema. Segundo os datos do CIS, o 11% da xente sentes atraída por unha súa persoa en toda a súa vida. O 40% sente atracción por ata 4 persoas. E o 29% da xente chega a desexar ata 100 persoas. E isto quere dicir que estou nese 29%. Os nosos antepasados machos copulaban con moitas femias para asegurar a continuidade do seu código xenético. Entón, a infidelidade masculina é algo que os homes levan nos xenes. E casualmente eu estou en contra da manipulación xenética. Eu en contra da xenética masculina. Si, pensemos nos homes e fagámonos esta pregunta. Se fomos capaces de mandar un home á lúa, por que non nos mandamos a todos? Se é certo que Deus creou o home, seguro que o rematalo pensou. Teño que ser capaz de melloralo. E entón fixe muller. mulleres. Ben, a cousa foi así. Deus fixo o home e descansou. Pero despois fixo a muller e xa non houbo Cristo que descansase. Pois a min non me entra na cabeza. Porque se o pensas ben, a Fran non lle pega nada ser fiel. A Maite folle fiel. Sí, pero porque estiven eu atenta aí, sempre vixiando. Como amiga de Maite. Como sarxenta. O que sexa. Pero se non chega a ser por min, igual sería coa filla da Gran Bretaña que estivo aquí no piso, eh? En cambio, con Nuria, pois parece que non mira para outra tía. Pobre, está namoradiño. Pois tampouco entendo. A ver, si Nuria é muller, é guapa, é berriquiña, é divertida, é cariñosa, é intelixente. Tampouco sei que lle viu. Muller, todo iso que dixeches. Non me extraña que Fran non mire para ningunha outra. A ti pásache. Lucía, eu nunca mirei para ningunha outra. Cos homes, a niña. Ti miras para outros que non son Diego, non? Para outros. Miro para todos menos para él. E a Diego pásalle. Fixarse noutras tías, digo. Pobre del. Que niso lle corra se quere seguir vivindo. A ver, tranquila, niña, era só un supoñer, eh? Eu non dixen que Diego ande por aí... Faltaría máis. Perdoa, Lucía, pero que estes días ando estresadísima. Polo traballo? Pola lúa. Estamos en cuarto crecente. É curioso. Hai estudos que din que nos afecta a lúa, pero non o creo. Xa ves, estamos en lúa e a min que me afecta. Lucía, levas media hora na mesma páxina. Curiosamente, é unha páxina publicitaria onde casualmente hai un fulano en calzóns que casualmente tamén parece estar en cuarto crecente. Xa estou aquí, entrei sen chamarra. Non esperaba este cambio de plans, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir, mil e un días para descubrir, sempre mellor ser contigo alrededor, xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual que voy a pensar, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Que é isto que me pediches? Té xamaicano. Ah, Que che parece? delicioso, eh? Vaya, eu xa coñecía outros produtos de Xamaica, pero este non. Xa din, nunca te deitarás sen saber unha cousa máis. Deitarías te sabendo moito máis se foses a clase de vez en cando. Sí, ou se saíse con María Moliner. Veña, que máis che ten? Ven comigo algún día. Non, Nuria, xa sabes que eu non son moi académico, que son máis ben
Autodidacta, sí, xa sei. Veño, faino por min. Unha vez só. Vale, irei á clase. Genial. Marchades? Sí. Fran e máis eu temos clase dentro de 10 minutos. Ah, tedes clase. Tedes? Ti vas ir a clase? Sí, Non. sí. A que vas facer algún negocio? Non vou facer ningún negocio, Lu. A ver, eu son estudante, non? Pois terei que estudar. Que acaba o té antes de marcharmos? Non, mira, case mellor marchamos, que senón habemos chegar tarde, Fran vai a clase simplemente porque Nuria lle pediu. Eu levo meses dicíndolle que me acu do sofá e non me fai caso. Por qué? Sexo. Ou amor, como prefiras. Fran está namorado de Nuria, por iso fai. Dixo nada. Que se supón que estaba namorado de... Ai, que teima tes con sabelo todo, Raúl? E o vas a atender. Ana, onde cho deixo? Por aí cos outros, non te preocupes. Hola, mamá, que tal? Mal, fatal, estou fatal. Doime todo, absolutamente todo. Que pode ser, neno? Vai ao médico, mamá. Ti que pensas que teño, fillo? Hipocondría. Xa sabía eu que algo era. Iches. Déixame tomar nota. Hipocondria. Iso non é unha enfermidade, iso é imaginar que estás enferma, o que eu che dicía. Ai, cala, ese viñas, ti tamén pensas que eu imagino que eu estou enferma. É que é verdade, Maruxiña, sempre estás o mesmo, que o xiroco por aquí, que a enfermedade por acolá, que o ataca aquí. Queres calar? Se viñas, que é iso da hipocondria? Ai, mamá, hipocondría. Digamos que tes unha capacidade especial, pois, creativa respecto á túa saúde. Iso é a hipocondría. Desde certo punto de vista, pois sí, é unha enfermidade. Que estou enferma do punto de vista. Ai, que me dá a hipocondria. Ai, mamá, tranquila, Ai, que desastre. Que? Pedro, que teño un desastre. Mamá, teño que deixar. Vai ao médico, vale? Vale. Adeus, filliño. Adeus, má. Que opinas deste? Opino que me gusta moito. Pola forza case improvisada das pinceladas. Tes pintura na man? Non. Sí, sí que tes. E ti que tes aí? Ah, nada. E ti? Nada. Como que non? Sí que tes que choven aí. Que iso, Ana? Nada, unhas manchiñas de nada que me saíron nas mans. Pareces un dálmata, debías ir ao médico. Que dis? Isto é dos tres, fixo. O que pasa é que últimamente estou en plena convulsión creativa, pinto sen parar a todas as horas e claro, tanta tensión interna. Porque isto é de estrés, non? Ti que opinas? Opino que non sei o que tes. É moi bonito. Así é como che ensinan a diagnosticar na facultade. Vai un dermatólogo, faime caso. Ai, que teima tedes todos os médicos en aconsellar a todo mundo que vai ao médico. Sodes todos uns hipocondríacos. Isto pásame cunhas cantas tisaniñas de nada, xa verás. Mira, vou puñer a ferver auga. Ti queres algo? Non, grazas, non. Mellor non tomo nada que toques ti. Pode ser contagioso. Oi, Sebas, que isto non é nada. Mira, ni siquiera pede. O que ti queres? Pero sen tocar, sen tocar. Sebas, non me poñas nerviosa. Non me pasa nada malo, vale? O que pasa é que estamos en cuarto que cente, claro, para un pouco alterado, para nada máis. Por iso me saen as manchiñas, nada máis, vale? Dende logo os profesores non dan pancada, Todos os anos a repetir o mesmo. É o que teñen as matemáticas, Fran. Que 2 máis 2 son 4. Un ano si e outro tamén. Hola, Lu. Hola. Hola. Que tal pola facultade? Ben, non sendo que esta semana hai exame. Tranquilo, non é tan difícil. Se te esforzas un pouco estes días, podes aprobar perfectamente. Que? Que non te vas presentar. Sí que se vai presentar. Sí que me vou presentar e penso aprobar naturalmente. Que? O de aprobar, Fran. A ver, Lucía, non é tan difícil, todo o mundo aproba exames, só hai que estudar. Axúdate eu.
Non o conseguirá. A ver, Lucy, non tens nada mellor que facer que meterte nos meus asuntos? Non. Non o conseguirá. E por que non? Aí tampouco non vai a clase, pero sacou moi boas notas no instituto. Ai, quen, Fran? Sí, Fran. Empezamos a chapar esta tarde, vale? Ás 5 na miña casa. Vale, sí. Ás 5 en punto. Genial. Ás 5, non nos esquezas, Chao, Lucía. Chao. Supoño que o do exame é un farol dos teus. Non, vou non probar. Sabes que resultas bastante irritante con tanta risiña? A ver, Fran, de que vai isto? Dis que xa non xogas, vas a clase, queres estudar. Onde está o truco, En Nuria. Gústame, non a quero cagar sen eu mesmo. Pois vala cagar, Fran, vala cagar porque non vas poder evitar ser ti mesmo. Sí que o podo evitar, eu podo conseguir todo o que me propoña. Ata ser outro. Pero ti recorda lo que era estudar, Fran. Vagamente. Pero só se trata de desperdizar un pouco a memoria e abrir de novo o disco duro do meu ordenata. Ai, sí, é certo. Ti és como un ordenador. Exacto. Sempre se coge no momento máis importante. Aí estamos. A tío que... Unha carta escrita a man, vaya reliquia. Se ata miña nai manda mails desde Argentina. Quen escribe cartas a man a estas alturas? Unha escritora. Pon aí o coñá que xa me está entrando a debilidade. Hannah. Hannah sempre foi a miña debilidade. Non queres saber quen é Hannah? Ai, como che gusta saber, Pois vale, vouche contar. Hannah foi unha moza que tive en Almería cando facía mili. A nosa foi unha relación torrida. Ana non sabe nada disto, entendes? Entendo. Raúl, como queres que yo conte? Aquilo foi unha cousa salvaxe, unha paixón animal. Ás mulleres non se lles pode contar esas cousas. Hannah é unha escritora de novelas eróticas. En Noruega arrasa. Pois resulta que acaba de publicar unha novela que... Va que non sabes onde sucede. En Almería. E quen é o protagonista? Sí. Acaba de publicar un libro no que conta a súa relación comigo. Unha historia de paixón, de sexo, de luxurias en freo, de corpos suando, de... A ver. Unha escritora publicou unha novela erótica sobre ti. Sí, que pasa? Eu son moi erótico. Estás seguro? Sí. Da novela, digo. Sí, totalmente. Explícamo todo na súa carta. Di que son unha das personaxes principais da súa obra. E quere explicarmo persoalmente, entregarme un exemplar. Xa. Así que ven desde Noruega só para entregarche un exemplar do libro. Sí, claro. Empezou a escribir e acordouse, Claro. Non tivo dabondo co da Almería, ven por máis, Pois xa se pode esquecer do asunto porque son un home felizmente casado, Un home casado. Diego Forna, xestor de seguros, dígame. Hannah, que surprise! Yes, eu tamén. Que xa ves por aquí? Pois very well, muller. Como? A miña life. Pois, o de always. Yes. Compañeira, eu... Non. I don't have any compañeira, Non. Sí, yes. Vémonos, See you later, Así que non tes compañeira. Correcto. Ana non é a miña compañeira, é a miña muller. Eu mentir non mentín, E máis deixei as cousas ben claras, porque se tivese compañeira, pois Hannah ainda se podía facer ilusións, pero así, sendo muller, que é unha cousa máis seria, Entendes? Yes, entendo very well. Pero, Ana, as manchas aumentan en cuestión de horas. Debías de ir ao médico. Non penso ir ao médico por unha parvada, do estrés, fixo. A ver, imos facer un trato. Vou anotar os síntomas e máis os teus datos e vou falar cun profesor meu a ver o que opina, de acordo? Vale. Grazas, Sebas. Cambien cosméticos. A ver, déxame ver esa man. Carai, Fran, é isto? Son libros. Vou estudar.
E isto empeza a ser contagioso xa. De contagioso nada, é do estrés. Que mala pinta ten iso. Pois anda que ti... Anda, Fran, cala un pouco e botanos unha man. Vai anotando aí. As manchas están localizadas exclusivamente nas mans. Non as hai polo resto do corpo. Ti que sabes. Iso ti que sabes. Hai nas polo resto do corpo. Anota iso. O pulso é normal e as pupilas non están dilatadas. Captado. A paciente non está baixo os efectos das drogas. Neste momento. Ti veche la rubéola? Sí. Alguna vez che deu reacción alérxica ao medicamento? Cantos anos tes? 29. A paciente flipa. Feitos. A idade de tanto ten. Agora tesme que dicir o que tomaches entre onte e hoxe. Ensalada de soia, kéfir con sirope de arce, tisana de melisa, infusión de romeu... A paciente ten unha alimentación propia dos ruminantes. Que pasa, que é? Non, nada, tranquila, Ana. Fran, anota isto. A cousa non pinta nada ben. Home, xa sei que Ana non pinta moi ben, pero dai a chamarlle cousa. Vouche dar o enderezo dun dermatólogo. Que non sebas, mira, xo tes todo anotado, así que fala ti con Matasans, Foi no que quedamos. Prometichesmo. Si, Ana, pero... Pero nada. A min os médicos abafan, me poñeme nerviosa, estrésanme. E isto do estrés fixo. Así que o máis saudable non ir ao médico. Ala. Ningunha palabra disto a Diego, Que non quero que me rompa a cabeza el tamén. Ana, espera. A paciente non espera. Ana, escoita. A paciente non escoita. Non me gusta nada, Ao médico non lle gusta nada a paciente. E eses guantes? Nada, para pintar. Pero se non estás pintando. Nunca se sabe cando pode chegar a inspiración. Que lees? Ai, eses. Desde logo a xente non che ten vergonza. Poñen os cornos a muller e logo a cobrar exclusivas. Se me pasara a min. A ti? Por que che había pasar a ti? Que tes ti que ver cos cornos, Ana? Que tes cada cousa que... Vai ela e ti que perdoa o seu home. Claro, outra exclusiva. Pois mira, ti que perdoar é de sabios, Iso din, Que eu non digo nada, iso din outros por aí, Pois eu preferiría non sabelo. O que? Se me fosen infiéis. Se che fosen infiéis? Quen? Porque aquí o único que che pode ser infiel son eu, Que son o teu home, Que fixemos votos de fidelidade, Que non me estarás acusando de que... Diego, estás ben? Pero como vou estar ben se estás insinuando que podría estarche... É que non dou creto, Ana. Tranquiliño. Ui, últimamente hai un estrés nesta casa. Vou preparar unha infusión de melisa. Queres unha? É relaxante? Pois que sexa dobre, on the rocks. Sí? Hanna! Sí, yes. Que? Que chega chumorro. Pois very well, muller, very well. Como? Quedar na miña house? Non pode ser, non pode ser, imposible. Non, é que verás, collesme nun very bad moment. Yes, sí, estou falando cun cliente. Chamote en 5 minutes, Si you letre, Estou mentindo, Diego. Quen era, cariño? Ana, por favor, vas-me matar dun susto. Ai, Dieguiño, se faltan os nervios, Pasou algo malo. Xa estamos, porque me asusto cando me faz unha emboscada xa ten que pasar algo malo para máis Inri. A ti a presunción de inocencia importa un carallo, verdade? Pero que tes? Nada. Baixo un momentiño a Noruega. Digo, baixo o bar. Que mal está, meu pobre. Non estou totalmente seguro, pero as manchas de Ana poden ser mastocitose. O que? Mastocitose non é unha enfermidade grave, pero Ana vai ter que facer revisións e medicarse. Ana nun hospital. Vai ser máis fácil ver canguros en Chantada. A mastocitose é unha enfermidade rarísima. Menos de 100 casos en todo o país. Non sei, la rariña sempre foi, Os pacientes que sofren mastocitose teñen os osos crebadizos. Ana podería romper un brazo ou unha perna en calquera momento. A ver, Sebas, iso non é ningunha broma, Ti estás seguro de que é máis... Mastocitose? Sí. Non, hai que facer probas. Pero que eu non sou capaz de convencela. E por que non te pides ti? Claro, vale. Aquí están. As preguntas do exame. Como te las preguntas do exame? Xa me parecía a min que iso de que estudases... Sí, que vou estudar.
Vou estudar as respostas a estas preguntas. E como conseguiche as preguntas? É dun exame vello, dunha vez que me presentei a esta materia. Pero como un exame vello? Si, é o exame que puxo ese mesmo profesor hai exactamente 5 anos. Atención, noticia. As preguntas dos exames non son as mesmas todos os anos, Fran? Ti coñece a teoría dos ciclos? Todo se repite, ata os exames. E os suspensos? Necesito que me axudes. Non dixo nada. Eu estudo medicina, non empresariais. Ademais, estábamos falando da mastocitose cando ti nos interrompiches. Non necesito que me axudes co exame, coa cea. Que cea? A que lle vou preparar a Nuria. Levamos un mes xuntos e voulle facer unha cea. Ai, claro, crees que te axude eu, non? Sí. Vale, a ver. De primeiro, orella, de porco. De segundo, guiso de lamprea, de lamprea. E de sobremesa un clásico, filloas de sangue. Que romántico. Non, se vos eso non vai funcionar. Necesito alguén que cociñe outros pratos. Veña, Luci, ti cociñas de maravilla. Xa, pero non. E faz pratos sorprendentes. Sí, pero non. Non miras deixar tirado agora, non? É moi importante para min e para Nuria tamén. Pero mira que eres enredante, Fran? Veña, só necesito que me axudes a cociñar un prato ou dous. E fago eu, de verdade. Pero antes necesito aprender. É que mellor mestra que a ti, Vale. Eu flipo, pero flipo de flipar. Vale. Pois se queres aprender a cociñar, o primeiro son os ingredientes. Tes que facer a lista da compra. Vale, captado. Sebas, vou necesitar pasta. Non dixo nada. Ademais, xa que non importa unha cea, xa non pode ter mastocitose. A ver se viñes falo con Ana, vale? Para que vai ao médico. Como se chamaba? Mastocitose. Anota man un papel. E ti anota a lista da compra. Unha robariza, 2 cebolas, 1 kilo de patacas. Que faz? Que cara de faz? Anotar a mastocitose. Eu teño que anotar a robaliza. Colle outro papel. Pero silencio, non? A ver, primeiro ti anota a enfermidade, despois ti anota a lista da compra. É punto redondo. Señora, sí, señora. Eu adoro a Ana, en serio, é a muller da miña vida. Tranquilo, Diego, Ana non te está escoitando. Pero é certo, Queroa. O que pasa é que desde que falei con Hanna, pois non sei, sinto algo extraño que non podo controlar, algo que me sobe, que unha cousa que... Sen detalles, grazas. Raúl, ti pensas que eu aínda estou no mercado? Está, sí, pero caducado. Ai, sí. Entón, por que unha rapaza como a Hanna anda detrás de min como unha cadela en celo? Hanna xa non é unha rapaza, Diego. Agora terá 40. Ai, sí, pero pódese ter 40 anos e estar estupendo, Pódese ter 40 anos e estar casado e caducado. Tens razón. Mira, vou unha chamar e digolle que xa non a quero ver. Que me manda o libro por correo, Aí, sí. Hanna, son eu, son Diego. Sí, yes, que... Como? Raúl, que está en Madrid facendo escala. E agora que? Sí, yes. Mira, Hanna, quería... Como? At what time chega o plane tomorrow? Yes. Pois, aquela... Ali estarei, Yes. Eu tamén teño gana de see you. See you later, Non te preocupes, que non haberá mercado. Hanna e eu, pois falaremos só 2 minutiños, así, como a 2 vellos amigos. Estupendo. E por que non te dis a Ana e así falades os 3 xuntos? Que 3? Isto pásame por preguntar. Niña, déxame ver esas mans. Ai, que teima tedes todos. Son unhas manchillas de nada, xa me pasarán. Pero que a min, Sebas, dime que isto pode ser máis castrusquis. Non. A ver, non era máis que cistite. Non era máis que cistite, era moita cistite. Non, moita fimose. Aí, mastocitose. Sebas o que ten é a síndrome do estudante de medicina, que cada vez que aprende unha enfermidade nova, empeza a vela por todas as partes. Vale, pero eu quedaría máis tranquila se foses o médico, Ana. Eu quedaría máis tranquila se non fose. Hola. Que tal, Lucía? Lucía está moi ben, e eu tamén. Non sei, Lucía. Sí. Estabas pintando no descanso das escaleiras,
Como ia estar pintando aquí? Non, estábamos falando. Leva os guantes de pintar postos. Tamén valen para falar. Eu marcho. E xa falaremos, Aniña? Chao. E ti que tal, amor? Amor, é que quen falou de amor? Aquí ninguén dixo nada de amor, Diego, que tes? Vais a la lúa, A min tenme fatal. Que teño traballo extra estes días. Ai, pobriño. É que vou ter que ir ao aeroporto, sí. Ven un xefazo de Noruega, de Madrid, ven de Madrid e teño que atendelo ben, porque ven firmar un contrato dos vos. Así que manda a ti a ocuparte dun contrato dos grandes. Iso parece? En fin, ala eles. Que quere dicir iso de aténdelo ben? Pois que vou ter que botar todo o día con el, sabes? Ensinarlle a cidade a acompañalo ata o hotel, subir con el ao cuarto... Non, ao cuarto mellor non que non é bo tantas confianzas. Olha, que aburrimento, non? Todo o día falando de traballo, Sí, aburridísimo, sí. En fin, marcho xa que teño que marchar. Volverás tarde? Non volverei, digo, sí, volverei, pero non tarde. Que che sexa leve, amor. Adeus, adeus, Ana. O peixe xa casa está. Que, como vai iso? Non sei que me pasa, que puxome a chorar, como se me dese pena cortar a cebola ou algo así. A ver, Fran, déixame a min a cebola, vale? Corta ti os allos, os pimentos, as cenorias e os tomates. Cortados. Pensas que serás capaz de cortalos en anacos máis pequenos? Como de pequenos? Como para que os poida mastigar un ser humano. Captado, anacos pequenos. Isto é máis complicado do que parece, Fran, en serio que queres preparar unha cea? Moi en serio. Quero sorprender a Nuria con algo feito por min. Pois xa queres sorprender? Non ten máis que vir aquí verte facer iso. Estou non facendo mal. Vale, Fran, moi ben, moi ben. Queres aprender a cociñar? Pois cociñar custa. E aquí é onde vas a empezar a pagar. Señorina, la convido a probar la mia robalizza al forno con pisto de verduras e salsa delicatessen. ¿Qué tal? Deberías poñer outro nome. Sí. Robaliza carbonizada sobre salsa de verduras non identifiqués. Con salsa la nauseabundé. E botándolle ketchup? Mira, Fran... Ti intentáchelo, vale? E iso tratándose de ti, pois é moito. Se eu fose Nuria, diríache que... Eu non son Nuria, claro. Quero dicir que ten moito mérito, que ti intentaras, vamos, que son un desastre, non? Sí. Mira, por que non a levas a un bo restaurante? Fai o de sempre, pidillos cartos a sebas. Non, eu non dixen iso,
Non, ademais esta vez quería facer algo distinto. Cear na casa, tranquilos, con candeas. Hola. Que peste, que pasou? Que Fran intentou cociñar. Iso que? Era a Rubaliza. Ah, pobriña. Falaches con Ana? Sí, pero segue empeñada en que non ten nada. E non pensa ir ao médico? Esta muller é que non damos feito nada bo dela. Vou na levar ao médico. Arrasto se fai falta. Vale, vou contigo, que teño chollo. Fran, en serio, esquece iso, vale? Non. Penso seguir practicando ata que me saia. Sei perfectamente que o podo facer. Anacos pequeninos. Decidín facerlle unha cea a Nuria. E iso é o que vou facer. E non me penso render. Ana, xa está ben de parvadas. Hai que ir ao médico, A mastocitose é algo moi serio. Estou nun momento crítico. Ben, achégate, Sebas. Bótalle unha ollada. Que me faz? O cadro, que mires o cadro. Sé sincero, De ti podme fiar. Que che parece? Caeronche botes de pintura por riba do lenzo. Que me caer? Que falta de sensibilidade. É abstracto. Non vin aquí para falar de sensibilidade. Estou aquí para falar de responsabilidade. Primeiro, esas manchas que tes nas mans poden ser mastocitose. E segundo, negarte ir ao médico é unha actitude infantil, Ana. Sebas, estou traballando. Necesito concentración. Ai, que pesadelo. Diago, le deixo aquí o teléfono e leva todo o día soando. Ana, unha pregunta. Cantas veces rompiches un oso? Na túa vida, cantas veces rompiches un brazo ou unha perna? 2. O brazo dereito e a perna esquerda. Mastocitose! Diagnostiquei! Diagnostiquei mastocitose! E ti, Sebas, cantas veces rompiches un oso? Fractura de tibia cando caín dun árbore e fractura de cúbito cando me empeñei a inventar o paracaidismo sen paracaídas. Ou ao revés, 2. ¡Ajá! Diagnostiquei. Sebas, para de inventar enfermidades para demostrar lo moito que aprendes na facultade e déixame en paz. Teño traballo. Pero, Ana, se tes mastocitose, calquera despiste podría ser fatal. Se tomas, por exemplo, aspirinas, antiinflamatorios ou antihistamínicos. Isto non é un xogo, Ana? Pode ser moi, pero moi perigoso. Vale, irei ao médico, farías probas e logo deixasme en paz. Vale? Vale, veña. Oh. Seguro que non checaron botes de pintura por riba do lenzo, Ana? Aquí están, 2 tés xamaicanos. Xa eras tan listiña no instituto. Ai, para con iso. Para ti. Non, para ti. Para ti. Que aquí están os tés xamaicanos. Ai, perdoa, Lucía. Por certo, ti dubidabas de Fran, non? Pois quedou con varios compañeiros da clase para axudarles a estudar. Ah, que en serio? Completamente. Vou un momento ao baño. Non tardes, Non. Que riquiño, verdade? Animaliño, verdade? Sabes que me invitou a unha cea que vai preparar el? Sí, algo sei. In nomine Pater et Filii et Espíritu Santo. Amén. Cousas miñas. Dime unha cousa, que tal cociña? Pois ten o seu propio estilo. É que non me quere dicir o que vai preparar? Xa é que non vas a ver o que nin cando comas. Que? Marchamos? Pero esa Lucía acaba de traernos los tés xamaicanos. Pois por iso. Digo que mellor marchamos, que senón chegamos tarde, non? A onde? Pois non o sei, pero seguro que chegamos tarde. Vale, vale. Lucía, cóbrasme. Non, muller, como vas pagar ti, por favor? Lucy, toma. Ai. Anoto aí na conta de Sebas, son? Te xamaicano, te xamaicano. Culpa é miña por facerche caso. Oiche lo que dixo o médico. Unha simple alerxia. Ese sí que é un médico.
Vale, perdón, equivoqueime. Neglixencia, Sebas. As equivocacións en medicina chámanse neglixencias. Ai, non digas esa palabra, Ana. Neglixencia. Así que para a próxima vez nada de diagnostique. De algo serviu que foses ao médico, non? Agora sabes que tes alerxia. Só hai que facer unhas probas e xa está. Se tivera que facer probas cada vez que algo me dá alerxia, teríame que divorciar. Entón, non queres saber o que che provoca esas manchas? Mira, Sebas, non me sexas pesadiño, que é unha alerxia de nada. Díxome un profesional, vale? E ti non me xogues máis aos médicos ata que non acabe a carreira. Vale. Ai, que torpe, Para variar. Ai, sí, perdoa por poñerte tan nerviosa. Perdoado. Que hoxe estou dun neglixente que... Vai, Sebas. Me cachis. Sebas, vai. Perdón, é arte abstracta, non? A ninguén lle vai importar que teña un burato. Pode ser unha metáfora do baleiro. Vai, Sebas. A min gústame, Ana. Ai, sí? Pois mira ti, regalo cho. Ai, outra vez. Sí. Sí, este é o teléfono de Diego, pero eu non son Diego. Quen é vostede? Jana? Non son a súa secretaria, son a súa muller. Que non sabías que estaba casado? Pois está, vai a sexta. Quen ven sendo? Escritora, exmoza. Exmoza! Almería, xa entendo. Que non che dixo que estaba casado? Pois está. Sí, a min faloume de ti, sí. Dixo que eras un home. Que viñas de Madrid e que teñades un día de moito traballo. Está pechado, fora. Raúl, son eu. Por iso. Veña, Raúl, porfa. Necesito beber algo. E por que a min? Que tal con Jana? Un pesadelo, Raúl, un pesadelo. Pon aí un coña dobre, anda, ou triplo. Veña, fai favor, A ver, que pasou? Jana converteuse nunha pedante insoportable. Escribe 4 noveliñas eróticas e ala, xa é unha intelectual. Non parou de falar de sexo. Pero non sei, consegue que pareza tan aburrido. Así que, nada. Pero nada de nada, Home, ela insinuouse, xa sabes. Quería algo máis de Almería, pero... Foi unha tentación, pero non pasou nada. Por? Non facía máis que pensar en Ana. Foi un día con demasiada carga emotiva. Mira, o libro no que Jana relata a nosa tórrida aventura sexual. Eu son o protagonista. O home que aparece nesas páxinas cheas de erotismo, de paixón... Está en inglés, Diego. Xa o sei, sí. Que noxo de vida esta, Nos países anglosaxóns son un sex symbol. E aquí que son, Aquí que son? O pesadiño que non dá marchado para casa. Pois me outra queres? Vaya, aínda estás experta. Sí, está a piques de ir pra cama. Que tal o día? Infernal. Traballo e máis traballo. Claro, pobre. Ti que tal? Ias pra cama cos guantes de pintar? Non, home, como ia facer iso? Estes son os de dormir. Dime, como foi o negocio? Pois empezou bastante ben, pero a negociación puxose dura... Puxose dura. Ainda que despois de moito tirar e afrouxa, pois... Claro, hai que tirar e afrouxar. A cousa saiu ben, porque durante a cea conseguín que cedese. Ai, cedeu, mira ti que ben. Por fin chamei á oficina para dicirlle aos compañeiros que a cousa acabara satisfactoriamente. Foi unha festa...
Así que chamache los compañeiros para celebrar a satisfacción. Moi ben. Chamaches desde o móvil. O móvil, levaba todo o día buscando por él. Xa ves. Que descoido, últimamente perdo todo. Sí, estás botada a perder. Quen é Hanna? Perdón, Ana, vaya que desfeita. Acabo de estragarche esta maravilla, Quen é Hanna? Mira que fixen. Acabo de escarallarche esta obra mestra que non sei que dicir, Pois podías empezar por dicirme quen é Hanna. Non me cambies de tema, Ana. Mira que desastre acabo de facer, Co bonita que era a escultura esta. É a túa última oportunidade para que amañes, Diego, dime a verdade. A verdade? Pois a verdade é que a escultura moi bonita tampouco era esta mellor así rota, Hanna! Hanna, non sei, non me soa de nada. Por que o preguntas? Por que te chamou o móvil? Enganaríase de número. Sí. Debeu de ser iso. Pois, vámonos deitar que xa é tarde, Sí. Demasiado tarde. Non ves para a cama? Sí. Xa vou. Seguín todas as instruccións de Arguiñano, así que isto ten que estar rico, rico, rico. Estás seguro de que isto é comestible? Veña, proba. Que tal? Ben. Ai, é a cousa máis nocenta que comí na vida, Fran. Ai, merda. Pois é, un sabor parecido. É a hostia de complicado ser romántico, Nuria, merda, axúdame. A que? A esconder iso. Hola. Hola. Que? Preparado para o exame? Preparadísimo. Moi ben. Estiveches cociñando, Sí. E que preparaches? É unha sorpresa. Si, é tanto. Ai, eso me encanta, xa me tarde probar. Máis tardes mellor, que... Mira, ata esta noite é un segredo, Así que, mellor porque non me esperas abaixo e xa imos xuntos pro exame, Vale. Chao, Sebas. Ai, pobriña, Fran. Cando probe iso vai agarrar unha... Non vai probar, xa pensarei algo despois do exame. En serio que te vas presentar? Sí. Pero eso non estudaches case nada. Como que non estudei? Estudei as respostas a estas preguntas. Fran, son as respostas das preguntas dai 5 anos. Recorda a teoría dos ciclos, mozo Jedi, Todo se repite ata os exames. E se esa teoría está equivocada, que? É unha aposta a dobre ou nada. Pero, Fran, é un exame, non unha partida de cartas. Sebas, todo nesta vida é unha partida de cartas. E o importante é saber cal é o xogo de cada un. O solitario. Así que o dano eras unha alerxia. Iso foi o que dixo o médico. Pois se lo dixo, terá razón. Pero cuidadiño que non examinou a fondo, Un exame correcto dunha afección de pele inclúe varias probas. Oi, que pareceme a min que Ana ten razón, Estás obsesionado por buscar enfermidades onde non as hai. Dixo nada! Eu non estou obsesionado. Se fose unha persoa obsesiva, pois aínda. Pero non son unha persoa obsesiva. Sebas! Esqueceo xa. É que non podo. Alerxia. Pero hai que concretar máis. Alerxia a que? Non sei. Teñen que pedir cita en horario de oficina para que lle fagan unhas probas. Pois mira ti, así tamén diagnostico eu. Mira, parece que como se desexases que Ana tivese esa Mastocitose, Luque, que enfermidade. Se topase un caso, arrasaría na clase. Hola, son Sebas, o estudante que deu cunha mastocitose. E admiración do resto da clase. Ei, tíos, por aí vai Sebas, o que deu cunha mastocitose. Ai, coas rapazas. Tía, sabes que? Quedei con Sebas, o da mastocitose. Tía, que envesa, que causador. Deixa de facer voces xa, vale? Ademais, ti para que queres saber nada sobre afeccións dermatolóxicas? Se ti vas ser cirurxián, se viñas. Tamén tes razón. Estas mans valerán para salvar... Ostras! Para salvar ostras. As miñas mans. Que? Mira as miñas mans, Lu. Se viñas están cheas de...
Ostras, Non son ostras, son manchas, parece un dálmata. son igualinas as Dana, Ai, que máis gastrusquis! Mastocitose. Hola, ¿qué tal? Tamén usas guantes para comer. Ana, a ti pasa algo e non mo queres contar. A ti sí que che pasa algo que non me queres contar. Non me cambies de tema, Ana. Se falamos de guantes, Sei no todo, Diego. Sábelo todo. Todiño. Por exemplo, sabe o peso atómico do zinc? ¡Jana! Ostras, vaya cambio de tema. Ana, vasme matar, Non me deas ideas, Diego. Deixa a oportunidade de que mo contaras ti mesmo, non dixeches nada. Ana, por favor, contarcho que estás paranoica, niña. Estamos falando de guantes e poste con que onte estive cunha esmoza de cando facía mili en Almería. Tes cada cousa que... A mí eses guantes non crees que... Como soupeches? Jana chamoute por teléfono e contestei eu. Non tiñades ningunha reunión de traballo. Quedaras con ela. Xuroche que non pasou nada. Faltaría máis. Pero mentíchesme, Diego. O teu non ten nome. Xa te estuve vendo babexando por unha norueguesa en Almería. Ja, vaya escena, só faltaba Alfredo Landa. Dixo nada, non faltaba. Alfredo estaba ali rodando... Diego! Ai! Sebas, non é o momento. Mira! Chámanse mans. Eu tamén as teño. E agora lisca que estamos discutindo. Manchas! Deixame ver as túas. Si, son como as miñas, algo máis. Un momento, que manchas? Unha alerxe de nada. Necesito saber o que as provoca. Eu nunca tivera unha reacción así. Ten que ser algo que só comemos ou tocamos nos dous. Que iso de que vos tocades bolos do... Deixa iso, é material de traballo. Que hai neste bote? Un pigmento novo, merquei esta semana para acabar uns cadros. E nunca usarás antes, a que non? Non. Ah! Eureka! Non entendo. Digo cho eu, eureka é unha palabra de orixe grega que expresa satisfacción cando se descobre algo que se buscaba con afán. Grazas, Diego. Isto é o que nos causa alerxia. Eu toquei esta porcallada. Pigmento. Este pigmento. Composición, bla, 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 nin idea, sabe Deus. Isto ten algo malo, non sei que, pero tes que deixar de usalo. Provoca sarabullos. Seguro que é isto? Ten que ser. Por que fixeches iso? Por Noruega. Ah, vale. Diego, vai picar, Para. Isto por aquí e isto por aquí. Mirade, ata trouxen té xamaicano, Unha cea perfecta para un día perfecto. Non podo creer que caeran as mesmas preguntas do exame de hai 5 anos. Sí, era unha aposta arriscada, pero a sorte é dos audaces. Últimamente ten unhas frasiñas que... Isto sabe de maravilla, Non me extraña co que gustou. Que? Vas a dicir a Nuria que preparaches ti? Sí. A Fran de sempre, xa me parecía a min. Nuria vais a dar de conta, Non, Nuria non vai saber nada, se vos estades caladiños, porque como digades unha súa palabra... A ti non sei o que che farei, pero a ti cólgote polos polgares, Carallo, Fran, pero isto non é comida dun restaurante chinés, precisamente, non? Podes saber canto che gustou? Non sei. O saber aquí, Sebas. Por que? Porque eu paguei coa túa tarxeta. Non podes, porque esta tarxeta ten PIN. Ti non sabes o meu PIN, Fran. Ti non o sabes. A culpa é túa por descuidado. Non, Luci, non ten nada que ver co cuidado, Tamén sei o número da túa tarxeta. O que? Nuria, Luci, por favor, podes nos deixar sós, Grazas. Anano, lisca. Hola, guapísima, como estás? Mira o que che preparei. Ave de algún tipo con salsa de Wisconsin. Que che parece? Non teño fame. Ai, que che pasou? Pasou que houve un pequeno problema co exame de hoxe. Que problema houve? A ti saiuche ben, a mí saiume ben e todos felices. Falei cun dos rapaces da última fila. Parece que a toda a clase lle saiu ben o exame. Porque todos sabían as preguntas. Mira que ben, iso hai que celebralo con unha boa cea, Din que lles bendiches ti as preguntas. É certo? Sí, é certo.
Mangaches o exame o profesor? Non, eu non manguei exame ningún. Atopei un dai 5 anos e apostei a que caerían as mesmas preguntas. E sempre gañan as apostas? Sí, é un trazo do meu carácter. Sí, xa sei. Puxeme a facer algunhas preguntas sobre ti e descubrín que non sabía moitas cousas do teu carácter. Que descubriches? Polo que din, és un xogador empedernido, aproveitado, mangante, experto en timos... Vale, xa me fa unha idea. Metín ben a pata, non? Vale, mira, gústasme, vale? Gústasme tanto que intentei de todas as maneiras non ser eu mesmo, pero parece que por algunha razón saiu mal. Sinceramente, Fran, despois de descubrir todo isto, o único que podo dicir é... Pero como fuches capaz de vender as preguntas dun exame de 5 anos? Pois, poñéndolle un prezo abusivo. Canto máis caro, máis auténtico parece. Refírome a que o normal é que saíse mal, que non coincidisen as preguntas, non sei, que todos quisesen matarte. Si, iso é o normal, pero o meu non é moi normal, non che parece? Canto sacaches? Pois a idea ao principio era sacar o suficiente como para pagar esa cea que che dixen que cociñaría, pero que non cociñei. Xo imaginaba. Pero despois dixen, mellor quedo cos cartos e pago a cea coa tarxeta de Sebas sen que lo saiba. Pobre Sebas. Mira, eu son xasí, vale? Fran Torres, encantado de coñecerte. E entendería que agora non quixeses estar comigo, pero... ¡Qué fenómeno! ¡Ay, este picore! Boísimo. Que? Estou traducindo o libro de Hannah. Ese no que fala da vosa tórrida aventura en Almería. Muller, non te tortures, iso forma parte do pasado. Torturarme, estou me escarallando coa risa. Risa? Como que risa? Escoita, el saiu do baño lucindo unha panza cervexeira que apenas deixaba ver a súa barriga. Como que panza? Como que apenas? A ver, non podo poñer iso. Estás traducindo malando. Que non, que é todo así. Mira, capítulo primeiro. En Almería tiven 15 amantes en 2 meses. Que 15? Pero como que 15? Será? A min díxome que eu era o único. Que pasa? Moléstache? Non, para nada. É o pasado, a min que me importa. Logo non te importará que che lea outro parágrafo. Na cama o galego este, era como un guepardo. Moi rápido. Eu era novo, estaba nervioso, Que vai pasar este comechón? Dentro de 2 ou 3 días. Que? Non, isto non pode ser certo. O que? Non pode ser. O que? Ela fixoche poñer a súa roupa interior? Non. Vale, pero eran tempos hippies e foi unha soa vez, unhas braguiñas fucsia, sí, bastante cómodas, por certo, Vale, unha vez puxen unhas bragas, e que? Hola. Eu viña a traer unha pomada pro picor. Grazas. En canto das bragas... Non quero saber máis nada. Quero que saibas que eran outros tempos, Ah, claro. Bom! Very, very quick. Bos días. Bos días. Non sabía que quedaras aquí. E Fran? Ainda dorme. E logo Sebas? Dormindo no baño. É un encanto, Que a cea ben, non? E todo ben. Si, a cea ben. Agora xa coñezo o verdadeiro Fran. O que anda argallando cos exames, o que compra unha cea cos cartos dun amigo. O que vive de morro neste piso. Ai, sí? Vaya, pois sí que me tiña un pouco enganada, Vale, moi enganada. Pero dame igual. Sí. Paréceme que estou toliña por el. Hola. Bos días. Bos días. Bos días.
Bos días, Sebas. Ai, Fran, tápate, anda. Non é que mo pareza. É que estou toliña por el. Pero por que? Pois, por todo, por el. Ti tes antecedentes de esquizofrenia na tua familia? Xa sei que non o entendes. Pero iso é porque non o coñeces tan ben como pensas. Con Fran, ás veces, as árbores non deixan ver o bosque. Pero cando ve o bosque... Estás toliña por mí. Eu non entendín o das árbores e o bosque. Significa que son genial. Pois vaya metáfora, tamén esta Nuria ten cada cousa. Ai, perdón. Eu non vi nada, Ti cando ves a Fran, ves árbores ou ves bosque? Falo en serio. A ver, ti pensas que eu non coñezo realmente a Fran? E ti que pensas? Que pensas ti? Que non, e ti? Que sí. Ai, sí. Ti non. O que? Non sei, perdín. Sempre te perdes cando falamos de Fran. Sí. Sí, como cando estaba toliño por ti. Pero eu non sabía que ele estaba toliño por min, porque ele nunca fixo esas cousas que fai por Nuria. Sí que as fixo, Elu. Eu porque non me dei de conta. Non sei. Debe de ser cousa de familia. Eu tampouco me dou de conta de nada. Iso. Lu, podo ir dormir un pouco ao teu cuarto? Porfa. Ti sí. Pero que máis Castruski non. Bo, a bañeira está moi dura. Se hai máis Castruski... Como se chamaba? Mastocitose. Vale, anota na man nun papel. Anota mamán nun papel. Mastocitose. Vale, anota man nun papel. Tía, Joder, ¿esto qué es? ¡Ay, qué vergüenza! Non, diso na... Ademais, a que lle importa unha cea, xa na podes ter... Surfing. Agora sabes que tes alerxia. Só hai que facer unhas probas e xa está. Se eu tivera que facer probas de alerxia cada vez que algo muda, tiñame que divorciar, a la mierda. Seguín todas as instruccións de Arguito. De la cocina de Iñaki. Seguín todas as instruccións. Vi que ana jara hoa. Seguín todas as instruccións. Cocina divertida, con Fran Torres. Vale. Sí. Pero mentiches, Diego. O teu non ten nome. Xa te vexo babexando por unha norueguesa en Almería. Ala. Era bien bonita, Era moi guapa a rapaza. Ademais, ti para que queres ser experto?
Experto en qué? Entro xa. Es un xogador empedernido, aproveitado, mangante, experto en timos... Vale, xa me fago unha idea. Me pichas boca. ¡Qué fenómeno!